Moi bo día a todos e a todas. Antes de máis, da plataforma Queremos Galego, agradecemos o traballo de centos de voluntarias e voluntarios que estes días organizaron actos, colaron cartaces, distribuíron bandeiras, pasaron megafonía, reservaron autobuses ou forman parte do servizo de orde desta manifestación. Eles e elas, as miles de persoas que estamos aquí, demostramos que o galego ten futuro, que somos moitas e moitos os que estamos dispostos a facer o posible e o imposible para falalo e repolo en todos os espazos onde é desprezado, desprazado e eliminado, e a devolverlle a condición de lingua de todo e para todo. A garantía de futuro do galego está na inmensa forza de vontade que ateiga esta praza, nas ganas de sermos galegos e galegas e vivirmos e existirmos con dignidade. Está tamén nos centos de nenas e nenos, rapaces e rapazas aquí presentes, como Uxía, Irea, Isaac, Nicolau, Sabela, Brais e Celtia, que leron o manifesto que nos convocou e abriron a manifestación cunha faixa co lema "Por nós", porque por nós, por eles e elas, polas fillas dos nosos fillos, polo presente, polo noso futuro, o de Galiza, o de galego, é que estamos aquí. Por nenos e nenas como Fiz, Artai, Erea, Cira, Marcelo, Cilia, Maruxa, Xiana, Sara, Manuel ou Mariña, que percibirán a desigualdade e dubidarán, mas que tamén se reporán e que cada vez que o fagan, coa forza dos feitos, negarán os agoreiros que predecían a desaparición do galego. Todas elas, todos eles, na longa vida que teñen por diante, seguirán a demostrar a utilidade do galego, dándolle vida e saúde. Vida e saúde como que lle dades todas as persoas que facendo uso dela atravesastes Galiza e enchedes de amor esta praza da Quintana. A pesar do odio á lingua do goberno de Feixóo e do Partido Popular, a pesar dos limites que impuxo co decretazo, a pesar dos prexuizos que volveu sementar por terra, mar e ar, a pesar de todos os paus nas rodas, hai miles de pais e nais que se preocupan todos os días de usaren o noso idioma co orgullo de saberen que é o mellor legado que poden deixar as súas fillas e fillos, o do amor polo que son galegos e galegas. Pais e nais son as culpábeis da situación do galego. Dío o presidente da Xunta, e ten razón, culpábeis de que o galego aínda en precario viva. Culpábeis de transmitir o idioma aínda que nin os xoguetes, nin os dibuxos animados de calquera televisión a gasuma falen galego. Culpábeis de insistir intimidamente con lo del gallego, aínda que as escolas non teñen material na nosa lingua e o galego só se aproxime a metade do horario no 2,4% das escolas infantís das 7 cidades. Culpábeis de actuar en a favor do galego, falando nun ambiente onde o español é bafantemente onipresente. Porén, que non ten ninguna responsabilidade, o irresponsável é Feixóo, que decidiu que era mellor utilizar o diñeiro público en destruir libros de texto en galego que en dobraxe, axudas a traducción en galego ou programas informáticos para que poida haber xustiza na nosa lingua. O irresponsável que decidiu que era mellor gastar 300.000 euros en Enrique Iglesias que en termos acceso a lexendas en galego dos principais filmes e series de televisión, como si fixo o goberno vasco para o Úscaro cun acordo co Canal Plus. Feixóo non ten responsabilidade, por iso impuxo un decretazo que reduce drásticamente a presenza do galego e o prohíbe materias como matemáticas, física e química ou tecnoloxía,
contra a opinión unánime de pais e nais, profesorado e estudantado, ou despediu sen escrúpulos todo o profesorado que impartía os cursos Celga. O presidente da Xunta lava as mans mentre xoga a dividir o povo galego actuando contra a lingua que nos une e nos dá vida cando máis falta nos fai. Non é nada novo. É a cara máis agresiva dos que lle puxeron o idioma o cadeado dunha oficialidade precaria e subordinada que se pode resumir no dereito a empregalo mentre non se exerza con todas as consecuencias ou en aprobar unha lei ou un plan como de normalización da lingua galega sempre co condición de que non se aplique. O seu odio galego, o seu profundo desprezo por Galiza fai que lles moleste moito que queiramos exercer o dereito de usarmos sempre, en todo lugar e en toda situación, sen pedirmos permiso, sen termos que justificar, con toda normalidade de falar na lingua do país onde vivimos. Onde está a oficialidade do galego? Onde está o dereito a empregarmos o noso idioma coa administración pública se o funcionariado, grazas a Feixó, non precisa demostrar unha capacidade mínima de se expresar en galego? É oficial unha lingua na que non existen impresos en ninguna administración dependente do Estado? Ou cando hai empresas que se negan a nos atender en galego? Ou cando non podemos acceder nin pagando a produtos audiovisuais na nosa lingua? Hai uns días, un responsable da Xunta dicía cínicamente que estaban desconcertados cos datos do IGE. Literalmente, faltábanlles falantes de galego. De que se sorprenden co que non fixeron en 30 anos e co que fixeron en 6? Que acontece, ademais de perxurio, cando é o propio goberno que xurou defender e promover a lingua galega que enreverdece os prexuízos seculares sobre nós, sobre a nosa lingua? Pois acontece que os datos do último estudo do IGE sobre o uso do galego mostran a tendencia de sempre. Desde o máis absoluto cinismo e falta de vergoña, aínda din que o galego non é propiedade de ninguén, que ninguén se debe apropiar del e que hai que excluílo do debate político. Incumprido absolutamente o acordado por unanimidade no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, esa é a bella receita que se desocorre para nós e a nosa lingua: expropiación e exclusión, para que nunca máis digamos que a nosa lingua propia é para expulsar o idioma tamén do debate político. Pois non, non renunciamos a nosa lingua, nin a ser o que somos, galegos e galegas orgullosas de nós, que estamos no século XXI dispostos e dispostas a que as nosas fillas e fillos sexan as nais e pais, avós e avoas da Galiza do século XXII. Queremos galego na política para que se aplique o acordado a favor del. Querémolo na rúa, vivo en todas as reivindicacións sociais. Querémolo na xustiza, nas casas, nas tendas e nos xornais. Non o queremos fora de nada. Non queremos unha lingua a tempo parcial, señor Feixó. A nosa é unha lingua enteira, tan lingua como o español, aínda que sen as 500 disposicións legais que o amparan. Queremos galego porque é idioma propio do povo galego, o único propio, a nosa maior creación colectiva e a nosa maior necesidade para termos futuro. E por iso reclamamos a súa plena reposición, restauración e normalización, e todos os acordos que fagan falta, máis para se cumpriren, porque a lingua non é ningún accesorio prescindível ni un adorno para rituais máis ou menos exóticos ou folclóricos. Falamos galego porque sí e porque nos peta e nos dá a gana, que dicía Celso Emilio. Queremos falarnos e que as nosas fillas e os fillos o falen. Sabemos que é posible reverter o proceso de sustitución do galego, e é posible porque cada vez somos máis as persoas conscientes da necesidade vital para Galiza de facer. Estamos aquí miles de persoas de todos os recunchos do país berrando ben alto: queremos galego, porque queremos unha Galiza que crea en si mesma para desenvolverse plenamente no plano económico, social, educativo, cultural, sen subordinacións nin renuncias, que non respeta o noso idioma, desprézanos como povo.
existe. En ela se produce todo o que di quen somos verdadeiramente. Sen filtros, desde nós mesmos. Temos bo cinema, a Esmorga demostrouno. Boa literatura, bo teatro, boa música, capaz de competir con calquera, aínda que o noso estea casi sempre en inferioridade de condicións. Nela, na nosa lingua, a pesar de todo, e coa espada de Damocles do decretazo, traballan miles de profesores e profesoras e centos de empresas que con todos os impedimentos e ninguna colaboración institucional comercializan os seus produtos en galego como marca de calidade e de respeto polo que fan e pola súa clientela. Chicas, por aquí. Queremos galego porque o galego une e hoxe estamos demostrando. Aquí hai faixas e bandeiras diferentes que mostran a pluralidade do povo galego. Centos de siglas, de cores, de opcións políticas, de asociacións e colectivos diversos que non dubidan en marchar en xuntas na defensa da lingua común das galegas e dos galegos, sexa cal for a súa ideoloxía, procedencia, traballo ou condición. Quen queira ir o noso idioma e non este aquí, que veña. Aquí non sobra ninguén. Queremos galego porque queremos unha Galiza feita desde nós, para nós, sen filtros, sen distorsións, sen deturpacións, sen ocultacións, tamén nos medios de comunicación. E por iso, toda a nosa forza para a Asociación de Medios en Galego e iniciativas como Erdo Novo. Os avances para a nosa lingua foron conquistas da sociedade galega. Todos favoreceron outros avances sociais. Mentre haxa xente vivindo e traballando conscientemente en galego, disposta a actuar e a se mobilizar pola lingua as veces que fixer falta, a reclamar o seu lugar lexítimo, a comunicarse nela con normalidade coas súas compatriotas, a transmitir aos seus fillos e fillas, Galiza, o galego, terá un futuro. A loita polo galego non remata aquí. Compre actuar todos os días para facermos nós, con perseverancia e esforzo, o que o goberno galego se nega a facer. Coa mesa pola normalización lingüística que precisa máis mans, todas as mans para alargar a causa do galego, para parabenizar quen nos quere, mas tamén para denunciar e facer recuar todas as agresións, indiferenzas, maus tratos que recibimos por querermos galego. Mobilizarse colectivamente, todos os días, con todas as entidades aquí presentes que defenden a lingua día a día traballando nela. Sindicais, políticas, culturais, deportivas, veciñais, hai máis de 600 que conforman a plataforma Queremos Galego. Temos que facelo por nós, mas especialmente polas fillas dos nosos fillos, porque temos e teñen dereito a un futuro digno. Queremos galego. Viva Galiza, viva a lingua galega.